idade comezaste a escribir? Vamos a ver, comecei a escribir... Non tiña máis pelo. Así, eu recordo que escribía contos así... Eu son un escritor relativamente tardío, así, na universidade, na época da universidade. Pois en Santiago, a carreira de filoloxía, e eu creo que nos primeiros anos de carreira. Pero primeiro, curiosamente, escribía contos, non escribía poemas. E a poesía máis en serio, pois a mediados, calcula, a mediados dos anos 90, que era 1990 e pico. E foi onde me entrou un poquinho o bicho da poesía. Touche sempre a poesía? A ver, non, porque me pasaba un pouco como a vos. Realmente no sistema educativo, no colexio, non é que se vira moita poesía. A poesía que se nos presentaba, ainda que fora interesante, ás veces, outras non, era sempre para facer exames, un pouco así, como unha cousa moi seria, moi de xente maior, ou de escritores de outra época. Entonces tamén tiña un pouco esa sensación de que a poesía non tiña nada que ver coa miña vida. Pero despois, pouco a pouco, gracias tamén aos profes e gracias tamén a que eu tive unha curiosidade de empezar a investigar pola miña conta e de ver cousas pola miña conta, pouco a pouco fun vendo que a poesía, ao fin de contas, do que falaba era da vida, de que hai moitos tipos de poesía, prácticamente unha para cada persoa, e que ao final sempre acabas atopando poemas que falan de ti mesmo, de como és ti, ou do que soñas, ou do que sufres, ou do que padeces. Entonces, ao final, ao principio non me gustaba, e sigue sin gustarme moita poesía. Eu non digo que todo o que lemos de poesía me gusta, pero é como as películas, hai películas boas, malas, regulares, e non por eso deixamos de velas, non? Escribes en poesía e en prosa. En que xénero te sintes máis cómodo? Debería dicir que máis cómodo me sinto como escritor de versos, porque é o que máis tempo lle dedico, o que máis me enche, onde me expreso de unha maneira máis persoal, máis íntima. Pero, bueno, tamén é interesante probar outras cousas novas, como ese diccionario que os mencionei antes, de satírico, de burlas, ou agora tamén estou colaborando con artigos para a prensa digital. Entonces, escribir ten moitas facetas, todas son interesantes, porque en todas podes aprender, pero cada unha ten unha función diferente. A poesía, por decir así, é o centro do que eu escribo, porque me permite ser libre, expresarme como a mí me dá a gana. E ninguén me di como teño que expresarme, é como escribir sen normas, e as normas por escribir. Crees que hai algunha idade para comezar a escribir? Non o sei, creo que eso depende das persoas, creo que non. O que sí que creo que hai que escribir despois de, non antes de, refírome. Hai que escribir despois de ler, non antes de ler. Non sei se me entendes. É dicir, primeiro ler moito e ao mesmo tempo vivir, non? Sin renunciar a vida. E despois ao mellor podemos escribir, pero non sei aquí nada, non? Hai xente que empeza moi pronto, outra que empeza cando ten 60 anos. Saramago, por exemplo, que foi o Premio Nobel de Literatura, o escritor portugués, realmente o éxito e empezou a escribir relativamente tarde, e xa de maior foi cando le chegou o éxito. Entonces, Rimbaud foi un adolescente precoz que escribiu un poeta francés moi famoso, que escribiu prácticamente aos 20 anos a escribir todo o que tiña que escribir. Entonces, iso depende das persoas. Pero non se pode escribir antes de ler, porque senón cometemos moitos erros. Entonces, diría que son poetas. Cando tiñas a nosa idade, lías poesía? Pois a do colexio, a dos libros de texto. Non lembro ler poesía, porque tampouco na miña casa había moitos libros. Entón, cando tiña a vosa idade, pois lería a poesía que me mandaban no colexio, así, e nada máis. Tamén era un ignorante, prácticamente, de poesía. Entón, estaba como vos, máis ou menos, porque eu supoño que a maioría de vos non leredes un libro de poesía así por propia iniciativa. Falta vos coñecer moita poesía para saber se vos gusta ou non. E eu estaba bacán. O sea que, nada. Como te defines profesionalmente? Profesionalmente como profe.
A ver, eu son profe antes que nada porque é o que me dá de comer, non? E tamén porque me gusta estar coa xente da vosa idade. A ver, a mí gustame esta comunicación que temos agora, de poder estar nun aula, falando, explicando un pouco que sei, e tamén aprendendo de vos cousas do vosso mundo, e entón eso a mí encheme moito. E, claro, non son só profesor, evidentemente tamén agora son escritor, se hai moito tempo, pero bueno, eu así por comodidade digo que son profe. Despois tamén me recoñezo como poeta, pero bueno, tampouco vou decir por aí, son poeta, que ben, son poeta. Bueno, son poeta, outro é fontaneiro, outro é panadeiro, entendes? Eu non o vexo como un oficio, como unha profesión persoal, secreta, que non me dá de comer, pero coa que disfruto, non máis, que me permite, pois, que é como unha terapia tamén, non? Permíteche, como cando facedes un diario, non? Ou expresades algo así de maneira íntima, pero bueno, unha vez que te pos en serio, non falas só para ti mesmo, tamén falas para outras persoas, non? Tens que ter esa conciencia de que ti ao final escribes para os demais, para vos, para outras persoas, e iso é unha responsabilidade tamén. Reláxate a escribir? Depende, hai fases, é dicir, a escritura ten fases moi obsesivas que non son nada relaxantes porque tens unha idea na cabeza e non a has acabado de concretar. Entón, esas fases obsesivas non son precisamente relaxantes, non? Pero ao mesmo tempo, ao mesmo tempo que tens como unha tensión, un desasosego, tens tamén un placer de que estás creando algo na nada, porque de repente na tua cabecina sai algo. E no momento que ti consigues darlle forma a ese algo, que non sabes moi ben o que é, tamén tens como un relax, non? Xa saiu. Sí? Entón ten fases de desasosego, de nerviosismo, de enfadarte contigo mesmo porque non has expresado o que queres expresar. Non atopas a palabra, non? Que che falta a palabra. É algo, como cando queres dicir algo que é importante para ti e o tes na punta da lingua e non che sai. Pois a veces pasa eso cando escribes, non? Estás, quero dicir isto, pero non me gusta como queda. E tú das de volta esas palabras, das voltas. E ao final se sai algo que se aproxima ao que querías e cando ven así como esa relaxación, esa calma, non? Conseguimos. Pero non sempre pasa. Que libro che foi máis fácil de escribir? Ningún. Ningún, non hai libros fáciles de escribir. Todos son difíciles. Porque todos teñen a súa técnica, a súa dificultade. É como tocar unha peza de música. Ata que a dominas, se non dominas a técnica, por moitas ganas que lle pones, non? E sempre hai, verdad? Sempre hai algo aí que se che resiste. E entonces non, para facelo ben e para que pareza fácil, primeiro é moi difícil. E iso pasa na música, pasa na escritura, pasa na pintura, pasa en todas as áreas. Entonces non hai libro fácil. O que pense que é fácil, escribir un poema, equivocas. É moi difícil. Escribilo ben, claro. Escribir un poema non me refiro a que collas o primeiro que che pase pola cabeza e o poñes nun papel. Eso non é escribir un poema, eso ten unha idea. Pero de aí a que se convirta nun poema hai un treito moi grande, hai un camiño que andar. Entón non hai libros fáciles escribir para mí. Os teus libros tens alguma preferencia? Eso é como cando te preguntan, sabes, aos pais a que fillo cae o mes. Vai por aí, non? A ver, o primeiro, por ser o primeiro libro que no meu caso foi As Laranxas de Alibaba, que mo editaron no ano 1998. Primeiro ten algo especial porque como que é unha ilusión, a primeira ilusión de ver un libro teu publicado, non? Pero sempre llegarnos un cariño especial. Quizás pode ser o primeiro, non? Despois eu a todos les vexo virtudes, defectos, todos me gustan e todos me disgustan, depende. Pero, bueno, o primeiro sempre ten un toque de cariño especial porque faiches moita ilusión, non? Ver un libro teu que por fin sabe, non? Que tipo de libros te gustan? Depende, moitos. Dame por rachas, eu son un lector así de rachas. Hai épocas que me apetece ler poesía, outras non, pues leo novelas, outras veces quero descansar de eso, leo ensaios, outras veces gustame ler cómic,
entonces é como por rachas, non? Hai probar un pouco de todo e descansar ás veces nun xénero e pasarme a outro, ás veces leo tamén varias cousas a vez, teño 2 ou 3 libros ali na mesa de noite, teño un de poesía, teño un libro por ali de ensaio, depois teño unha novela, e vou así intercambiando, a veces leo cousas breves, outras meto retochos, depende. Por exemplo, este verán relí un libro que Ana Karenina, que ten 1000 páginas, un novelón destes do século XIX. E despois de repente outro día leo un poemario que ten 50 páginas, por exemplo, hai un pouco ali un Inflamable de Samuel L. Páez, en Positivos, que é un rapaz que dá moita caña, irónico, non? Por exemplo, tiña un poema de Rosalía de Castro, sabedes o poema de Rosalía de Castro? Unha vez tive un cravo cravado no corazón, pero non sabía se era de ferro, de ouro, de amor. O poema de Rosalía que empeza así, moi triste. Bueno, moi triste, de Rosalía. E o poema é moi chulo. Entón, este Samuel L. Páez, no poemario ese, pon unha vez tive un cravo, empeza así, como Rosalía. E despois pon, perdido. Non imos facer un drama do asunto. Non sei, quero dicir, podes cambiar de ler un novelón do século XIX, pois a mellor leo a esa capaz, non? Pero gústame cambiar, así, de dinámico. Como compaxinas o teu traballo de escribir co do profesor? Pois como pode. Como pode, dicir, escribes roubándolle tempo ao tempo libre. É dicir, escribes polas noites, cando hai unhas vacacións, cando tes unha hora solta por aí no medio do día, escribes cando podes, pero bueno, hai temporadas que tamén te apetece máis e outras menos, cando chove tanto e estás encerrado na casa, onde estás vendo a tele ou vendo conachadas na rede, pois poste ti solo a pensar e a escribir, como podes, rogándolle tempo libre, fundamentalmente, e sendo un pouco metódico, é dicir, non é que te pos, pois dedicarlle horas, hai que dedicarlle horas. Dixetes que escribías nas vacacións, escribiches algo en Semana Santa? Non, en Semana Santa non, en Semana Santa non escribí nada. Pois choveu, Pero estive en outras cousas. Fun ver o Celta co Barça. Aí está. Un amigo ben, e outro día fun ver o Obradoiro, estive en casi varios deportes. Non escribí, pero, perdón, minto un par. Non escribí, pero repasei unha cousa que trouxemos aí que ninguén leu, porque ainda non saí, e que estou acabando. Entón estive como revisando así un poquinho os poemas que xa tiña acabado. Escribes só cando che ven a inspiración ou tes algún tempo determinado? Escribo, a inspiración non che ven. Eu non creo na inspiración, máis que como hai días como calquera traballo, hai días mellores e peores, pero a inspiración é que ti esteas horas concentrado no teu traballo. Quer dizer, que ti teñas a mente concentrada en escribir e que escribas. E a medida que escribes, e mentre estás escribindo, hai momentos en que estás máis lúcido e máis afortunado, e hai outros momentos en que estás bloqueado. E iso é como ven a inspiración. A inspiración pode darche un verso, ou 2 versos, pero non che pode dar un libro. Unha inspiración non che... porque che veña unha musa do ceo, non escribes un libro. O meu, non, a salvo que sexas un xenio, cousa que non é o meu caso. A mellor un xenio, ven de todo así, o poemario de golpe a cabeza, e xa o pon ali na pantalla do ordenador e xa está, tenes. Pero a mí non me pasa. Entón, estás ali horas coa tecla, non? E de vez en cando tes un día e dices, penche todo máis como de corrido, porque estás en tensión, estás animado, escribindo, e parece que as cousas saen fluídas. E hai outros días que estás ali, e todo o que che sai, estás a tecla de suprimir. Eso é un misterio de inspiración, en todo caso. Por que se te ocorreu escribir un libro sobre os problemas dos adolescentes? Bueno, eso contei antes un pouco, de maquinaria de fiesta, non? Un pouco porque era un reto, a ver, eu enfádame moito esa idea que ten algunha xente de que as mozas e os mozos como a vos non lles gusta a poesía. Cabréame, non? Porque é como xa negarvos algo de entrada, non? Dicir, a vos non me gusta a poesía, non? E eu sempre me meto cos profes, aí que me meto cos profes porque lles digo,
estades moi equivocados en xeral, non sempre se generalizando. Os que non nos gusta a poesía é os profes, que non a ledes. Preguntarelle cantos profes len poesía. Seguramente moi poucos, se son sinceros, moi poucos levanten a mano, non? Entonces, era un pouco un reto de demostrar que si a poesía lle pode gustar a xente da vosa idade, non? E tamén de escribir de temas que hai xente que non asocia a poesía, que hai xente que non asocia a poesía a falar de coches, gasolina, fin de semana, negociación. Eu quería demostrar que a poesía pode falar de eso, ou polo menos intentando, non? E aparte, como tiña experiencia de dobro dos meus rapaces, que en parte me falaban un pouco dese mundo, pues, atando esa idea e a realidade de unha cousa que vi que era interesante contar, pues foi como me atreví. Crees que o maquinario transmite unha mensaxe clara? Eso tedes que dicilo vos. Non o diría eu, porque eu non intento transmitir mensaxes, entendedes? Eu non escribo poemarios para transmitir mensaxes, para dicir, isto é así. A ver, obviamente hai mensaxe no sentido de que ti, sempre que escribes algo, metes algunha mensaxe, sí, ainda que non queiras, non? Metes as túas ideas, metes a túa forma de ver as cousas. Pero non escribes para emitir mensaxes, escribes para crear historias, para transmitir sensacións, para provocar sentimentos. E despois pode haber unha mensaxe, pero a mensaxe na poesía ten que interpretarla moita ao lector ou lectora, porque só de xente inteligente. Entón, vos podedes deducir unha mensaxe dun texto, se vos interesa. Se non vos interesa, pasades. Entón, a mensaxe está aí, sí, pero para que a descubrades vos. E a mellor algún poema unha persoa dille unha cousa e a outra persoa non lle di nada, ou ao revés. Entón, a mensaxe non é o obxectivo primordial dun texto, crear unha mensaxe. Para iso xa están os discursos, xa está a prensa, non? Xa están os textos de opinión. A poesía non é un texto de opinión, é un texto de creación, de ficción, de imaginación, é algo creativo, no? Que non é dicir as cousas son blancas ou negras. A poesía xoga cos grises, moitas veces. Crees que a xuventude actual actúa como protagonista de maquinaria? Unha parte, é dicir, eu en maquinaria non pretendía reflexar a todas as mozas e mozos, non? Primeiro, sodes moi distintos, cada persoa é un mundo, e segundo, porque eu non creo que todos os mozos de Galicia sean como os de maquinaria, para ver e para mal, non? Pero eu falo dun mundo, dese mundo, os que lle gustan os rallies, os coches, o turno, as tatuaxes, non sei, así, non? Falei deso, como podía falar outra cousa. Se falara de outro tipo de mozos, pois ao mellor, pois mira, aquí a gustalle a música, e a outro gustaralle, pois non sei, tocar a guitarra, e a outro ao mellor, pois facer grafitis, non? Que sei, falo dun grupo de mozos, non de toda a xuventude. Non pretendía representar a toda a xuventude. Por que tan sentido? Eso, o título é por un personaxe real, entre comillas, de Dodro, non? Do sitio onde dou clase, do Concello. E ali parece ser que había un rapaz que lle chamaba Maquinaria, que andaba así cos coches a toda hostia. En que te inspiraste para escribir as laranxas de Alibaba? Ui, agora sí que damos un salto, porque as laranxas de Alibaba non ten nada que ver con Maquinaria. Mas, a ver, a laranxa de Alibaba é como, para que o entendades os que non o lestes, é como un conto máxico, como un conto para nenos e nenos, como unha especie de conto maravilloso, onde hai un Alibaba que crea as laranxas, non? Entón, en realidade, a laranxa de Alibaba é un libro de amor e de maxia. Entón, inspirei-me un pouco no sentimento do amor e un pouco na maxia da vida, non? Pero expresada a través dun símbolo, que son as laranxas. Entón, creo un personaxe ficticio, que é un Alibaba, que eu empezo a xogar con ele, que coñece a unha ela, que é unha muller, e é como unha historia de amor, pero metido nun mundo maravilloso no país que levamos por dentro. Entón non ten nada que ver con Maquinaria, de outro mundo, outra linguaxe. É un libro como moi infantil, como moi inocente, pretende ser inocente, ¿sí? Non ten nada que ver. Algún dos teus alumnos sufriu unha tortura? Dos que eu tive directamente, non, ou polo menos mentres foron os meus alumnos. Si houve un alumno que estive no colexio que despois de marchar, si tive un accidente. E entón, eu recordo.
pero bueno, non me inspirei nun caso así tan cercano. Que idea te levou a escribir Éliris? Pois Éliris, a ver, Éliris é unha historia un pouco de outra época. Falo un pouco de como imaginaba a vida na época da xuventude dos meus pais, na época do franquismo. Non quería falar do franquismo así en xeral, senón de como o franquismo e o catolicismo, tamén a religión católica, influía nas vidas de un home e dunha muller da posguerra, cando eran novos. Entón, quería retratar un pouco ese ambiente. É como unha telenovela, con dúas partes, a parte da moza, da muller, e a parte do home. A parte da muller é Helena, e a parte do home é Paris, que son tamén dos nomes de mitos de literatura clásica. Entón, quería retratar como era o ambiente da vida cotidiana, nunha especie de montaxe paralela, non? Primeiro a muller, despois o home, encontranse e casan, forman un matrimonio. Entón, quería reflexar ese mundo da posguerra e un pouco do ambiente opresivo que creaba un pouco a religión, que creaba tamén o medo ao sexo, o fascismo, non esa falta de liberdade. E como eso, máis que grandes cousas, influía na vida cotidiana sempre, a súa forma de relacionarse, de vivir, incluso para enamorarse, para constituir unha familia. Entón, era un pouco unha homenaxe á época de meus pais, tamén imaginando dos... Far West contribuíchelo como unha crítica social? Si, Far West pasei unha idea no sentido de que Far West é un pouco un desparame, así. Falo de Galicia, pero mesturo con as películas do oeste, e falo un pouco de que a veces temos unha visión moi mítica de Galicia, non? Todos queremos moito a Galicia e tal, e creamos os mitos literarios e culturais moi grandes, pero despois a realidade non queremos tanto a Galicia que acabamos odiando o que somos, ou destruindo o que somos, por exemplo, de guión, non? Eu era un rapaz de vila que a vosa idade só falaba castelán, e porque me facía odiar o galego, porque pensaba que o galego só falaba brasileiro. E cos anos descubrí que eso era un erro e que o que estaba equivocando era eu que era parvo. Porque un é listo ou parvo polo que é, non polo que fala. Pela súa inteligencia persoal e non polo idioma que diz. O sea, parvos e listos, algos en galego, castelán, en alemán ou en inglés. Entendes? Entón, eu aí facía un contraste entre canto quero a Galicia, pero despois non o demostraba. E metendo con humor, non? Tamén así un pouco coa idea do humor e do películas do oeste e tal, non? A parodia tamén de certos mitos, sobre todo de Pondal, de Eduardo Pondal. Que din os Verdecer? Que din os rumorosos na Costa Verdecer? Non din nada, non din nada. Un pouco esa desmitificación incluso do himno galego, non? Só fai un ratiño aí que a poesía faz como un elemento de ficción, non? Como algo imaginario, casi como algo lúdico, prácticamente, humano. Pero, de alguma maneira, cando faz a tua poesía, a través desa ficción do imaginario, non buscas tamén unha certa verdade, non? Na vida, porque eu, por menos, a min a poesía casi o que me leva, cada un ten a súa propia verdade, pero a poesía que eu considero boa é aquela que o autor a fixo buscando unha verdade, que sexa a súa propia, non? Ti non faz eso buscando unha certa interpretación da realidade ou da túa verdade da cosmogonía de onde estamos, de onde... Sí. E que vamos a ver, eso é inherente, diría, que a natureza da literatura. É dicir, non sei que foi que dixo, porque eu sou moi malo para as citas, que a literatura é unha mentira que conta a verdade. Eu estou bastante de acordo, é dicir, por moitas ficcións que crees, por moitos símbolos, mitos, ao final estás falando da realidade, ou de ti mesmo, ou do que te rodea. É dicir, non podes fuxir da realidade. Incluso a literatura máis escapista, de alguma maneira, fala da realidade. Porque incluso negar a realidade é unha forma de falar dela. Entón, sempre estás falando buscando a verdade, obviamente. É dicir, e a verdade, claro, non a escribes con mayúscula porque estás nun ámbito de creación. Non a podes escribir como non buscas unha verdade absoluta como a religión, non? Porque unha religión propone unha verdade absoluta que aceptas ou non, non? Pero a literatura non, é unha realidade relativa, non? Pero si buscas máis, eu diría que busco sobre todo non traizoarme a mí mesmo, é dicir, no que creo ou no que penso ou no que
sinto ser auténtico, é dicir, que no fondo, conte o que conte, ou fale como fale, haxa unha autenticidade dos sentimentos, é dicir, que eu me crea eso que conte, e que non intentar defraudar ao lector contándolle cousas ou que non me interesan ou nas que non creo. Despois, a forma de contarlo é o que tens que buscar, non? Para ter, como digo, un estilo propio. Pero sempre buscas a verdade, obviamente. E esa búsqueda che leva tempo, porque nunca estás moi seguro cando escribes literatura de cando topaches o punto da tua verdade, non? Porque te comes o copo e a veces quedaste curto e a veces podes pasar. Pero si buscas a verdade, obviamente, claro que buscas. Por que lle puxaches ao libro Cultivos Transxénicos? Porque pensei que era o título que mellor reflexaba un pouco ese momento híbrido no que vivimos na cultura, en que estamos nun mundo que non se sabe moi ben onde empeza a aldea, onde a capacidade, o que é vila, o que non é vila, o que é natural e o que é artificial, o que é civilización e o que é natureza. É como que todo está nesta aldea global na que vivimos, isto que se chama globalización. Unha cousa pode ser moi local, pero pode facerse universal, e ao mesmo tempo xa non sabemos cales son as nosas raíces. Perdemos a identidade, porque todo está como envolto nunha obra de consumo e de destrucción do que era o auténtico, non? Que xa non sabemos onde está a verdade, nese sentido, de non ter a verdade. Entón, os cultivos transxénicos son como cultivos nos que algo que parece natural está modificado polo ser humano, non? Un millo que ti pensas que é como o millo de toda a vida, mellor ten meteronlle un xa nun laboratorio para que non podrece. Eso é un cultivo transxénico, non? Pois a nós, como persoas, tamén estamos empezando a ser cultivos transxénicos. Pensamos que somos naturais e non nos somos. Estamos influídos por 1000 factores culturais que moitas veces nin sabemos deles, e políticos, e económicos. Non te ocorreu a idea de, ao principio do libro, planteaste unha pregunta e despois respóndela de baixo. Porque estaba aburrido de que ninguén me preguntara cousas interesantes. Se vos me preguntarades todo isto, antes, a mellor xa non facía eso as preguntas. Eu, ás veces, claro, unha vida ten momentos en que se pregunta cousas. Entón digo, xa que non me preguntan as cousas que me interesan, por que non me as pregunto eu e me as contesto? Entón, de aí saiu a idea de facer unha entrevista a mí mesmo. Digo, xa que non me preguntan o que me interesa, pois vou preguntar eu. Que vos decía que a poesía ten voz, porque vos calquera poema, bueno, calquera non, pero hai moitos poemas que os ledes en voz baixa e se non escoitades a vosa voz son distintos. Se vos ledes un poema con unha voz bonita e lle poñedes sentimento, os ledes con calma e en voz alta os poemas cambian. Se son vos, son malos, non cambian nada. Entón, a voz e a música, a poesía é música feita con palabras, unha maneira de definir.